Bo día a todos e a todas. Eu chamo-me Ludo Eloso e son profesora de artes no IES María Soliño de Cangas e coordino a sección de artes Educación Plástica en Aulas Galegas. Formo parte dun equipo de docentes, 8 docentes, profesores e profesoras que estamos a compartir o que facemos nas nosas casas para todos vós. O que estamos publicando vai destinado tanto a docentes como ao alumnado ou familias que queran traballar a educación plástica na súa casa. Está demostrado nesta pandemia que a arte é unha tabla de salvación en moitos fogares. Estamos publicando con unha periodicidade de 3 días para manter o equilibrio dentro de aulas galegas de publicacións. Estos artistas docentes son os creadores e as creadoras de todo o material que estamos subindo a aulas galegas. Gran variedade de recursos xa que temos tanto de dibuixo técnico como animacións stop motion, creación de vídeo, traballar con texturas, un sinfín de recursos que esperamos que vos sexan de utilidade.